El Colegio Oficial de Psicología de Galicia cuenta con un grupo de tráfico y seguridad que desde hace ya 15 años viene centrando sus estudios y actuaciones en este ámbito. Ahora pondrán en marcha un programa piloto en Ourense, unas jornadas de concienciación que se desarrollarán en el Centro Cívico de la Rúa Colón durante el mes de junio. Todos esta xente que ven a realizar os traballos ou lle facilitan ese programa, porque primeiro a cuestión é que penalmente poidan acceder a estes programas e logo estas mesmas persoas teñen que aceptalo voluntariamente, non? A cuestión é que en vez de ir á cárcel, pois resulta que teñen esta posibilidade, sempre e cando sexa o primeiro delito e non haxa mortes polo medio. En estas jornadas participará también el grupo de voluntarios de educación para la seguridad vial del concello. A idea é que o traballo en realidade, son actividades e tareas, beneficio porque falamos dunha medida que pretende reparar daños causados e a comunidade porque para cumprila a comunidade ten que recibir un beneficio. O noso beneficio que pretendemos con isto é que non volvan a reincidir porque eso redundaría nunha mellor e máis segura digamos, circulación e uso do tráfico, non? La concelleira de Educación presentaba hoy nuevo material didáctico. Son dúas guías didácticas que acompañarán os alumnos que visiten o que chamamos Ourense Artístico, que é a catedral e o seu entorno, na cual os alumnos, neste caso de 13, 14 anos, de segundo da ESO son, pois levan, todos recibirán este caderno que a súa vez, a partir de hoxe estará colgado na nosa páxina do Concello para que os profesores tamén o teñen e podan ir traballando con el. El nuevo material pretende que a los estudiantes les sea más sencillo fijar conocimientos. Nos sabemos que os alumnos de 12, 13 anos, moitas veces facemos actividades con eles, pero levan para, en fin, para a súa reflexión, pois unhas ideas vagas, sobre todo cando non se lles exixe un poquinho de concentración e demais.